Bos días a todas e a todos. De novo, quero dar as gracias a todas as persoas, homens e mulleres, técnicas e técnicos, responsables políticos dos Concellos da provincia de Pontevedra, por ter respostado desta forma a estas xornadas prácticas sobre a aplicación da nova lei de contratos do sector público. Quero dar a benvida, xa sei que o oficio o responsable da área de contratación, Carlos Fon, pero quero facer eu en primeira persoa, a Jaime Pinto Santiago, que xa expuso o marco legal aplicable. Eh, en galego me entendes ben? Perfectamente. Xa, las... eh, máis eres de Vigo, non? ¿no? Las... O sea que, vale, pues entonces continuo en galego. Que xa falou do marco legal aplicable en novidades clave para o ámbito local, a Lei 9 barra 2017, que é unha das persoas no noso país que ten máis coñecemento, polo tanto, unha das grandes referencias en todo o que ten que ver coa contratación pública. Tamén quero agradecer os próximos poñentes, o mes eh, en eh, mulleres, a verdad que é bastante paritaria estas xornadas, cousa que me parece tamén que hai que poñer en valor. As mulleres tamén temos moito coñecemento sobre calquera tipo de ámbito na contratación tamén. Quero, polo tanto, saudar e agradecer os seguintes ponentes a Bernabé Palacín Sáenz, a María Asunción San Martín Mora, a Concepción Campos Acuña e a Fernando Álvarez García que van agora a falar de diferentes ámbitos da na nova lei de contratos. Supoño que xa comentaría a Carlos Fon que estas jornadas nacen da nosa propia preocupación como administración que se ten que enfrentar a unha nova lei de contratos que tivo tan poucos meses dende a súa aprobación ata a obrigatoriedade de aplicala nos contratos. Tamén da preocupación que nos transmiten todos os concellos da provincia de Pontevedra, inclusive os grandes concellos, que teñen moitos recursos económicos, moitos recursos humanos, moitos recursos técnicos, moitos recursos tecnolóxicos e, sin embargo, tamén teñen dúbidas sobre a aplicación, de feito, hai algúns apartados da lei que incluso hai interpretacións distintas e, polo tanto, esa preocupación compartida pola Deputación e polos Concellos nos leu a plantexar que unha obriga das Deputacións prestar servicios tamén da asistencia técnica aos concellos. E nace desa de, de preocupación compartida e de que poidamos ter coñecemento profundo sobre a lei coas persoas que teñen máis coñecemento sobre a lei e sobre a contratación, estudiosos e estudiosas da contratación e que coñecen profundamente esta lei, para que compartamos as dúbidas, as inquedanzas, as cuestións e para que, en definitiva, compartamos eh, información e formación sobre esta lei tan importante que é a base da nosa acción política e técnica. Todo o que nos facemos, todas as ideas que se nos ocurren, acaban nun contrato. E, polo tanto, é tan importante saber cales son os instrumentos que temos para que as nosas ideas, os nosos proxectos, se poidan convertir en accións a través de da contratación que é como funciona a administración. Eu quería tamén comentarvos que sabedes, e tamén creo que o comentou eh, Carlos Fon, que temos a disposición dos concellos unhas plantillas cos modelos máis típicos de contratos para que podan ser usadas polos concellos. Pero tamén eh, quería plantexarvos que se hai algunha dúbida concreta, algunha necesidade de elaborar algún documento ou documentación que permita aclarar dúbidas que nos gustaría que o plantexada o plantexada es a deputación para que podamos respostar con novos instrumentos que faciliten a aplicación desta de lei tamén decirvos que os nosos técnicos da Deputación que teñen un enorme traballo e que están moi saturados tamén porque aplicar unha nova lei supón un traballo engadido o que xa existe están disponibles para que podades consultar dúbidas vía teléfono ou vía correo electrónico e ter que reforzar si sí si sí a área de contratación porque é un elemento fundamental da acción de calqueira goberno. ¿no? Nos tiñamos pensado a formación en dúas fases, a primeira esta xornada, con grandes expertos e expertas, pero logo talleres monográficos que iremos desenvolvendo, plantexándonos cales son os temas que precisan de profundizar, pero tamén das cuestións que, dende os concellos, nos plantexedes para que poidamos facer xa unha xorna varias xornadas, varios talleres que resposten a esa necesidade de formación práctica. Eu simplemente vou a facer unha reflexión de carácter político. Eu lle pido dende aquí as administracións con capacidade para legislar que cando o fagan, teñan en conta a realidade da conxunto das administracións que cando se aproba unha lei hai que adicar recursos tanto económicos como formativos con plazos axeitados para que se podan implementar dunha forma razonable e razonada as leis. acontece demasiado a menudo que se aproban leyes que non teñen en conta a realidade do noso país, oito mil e pico concellos, dos cales 85% teñen menos de 20 mil habitantes, o que supón menos recursos de todo tipo. Por lo tanto, moitas dificultades para implementar as leyes. Falo da lei da administración electrónica, se a Deputación de Pontevedra non tuvera dedicado 800.000 euros e un proxecto de administración electrónica para o consunto dos concellos de menos de 20.000 habitantes, non habería administración electrónica, porque non hai recursos ni suficientes de ningún tipo para poder implementala. Por lo tanto, esta reflexión eu afago continuamente, a quero voltar a facer, acontece exactamente con esta lei de contratos, non? Que merecería, que merecería un tempo suficiente de formación, pero tamén de recursos para implementar todo o que é preciso para poder cumplirla. En todo caso, como a temos que cumplir o principio de legalidade é fundamental nunha democracia, eu sou unha defensora a ultranza do principio de legalidade, sin legalidade non hai norma, non hai eh, democracia, por lo tanto, sí que temos que cumplila, pero, eso sí, hai que facer un chamamento moi serio, eh? non podemos continuar desta forma, sin recursos, sin formación, sin ter en conta a nosa realidade. Simplemente hai unha cousa que tamén quero poñer en valor e con isto remato, porque o importante é continuar con estas xornadas e é que eu considero que a lei sí que ten algo, ten moitas cousas, que ademais vende unha directiva europea, polo tanto, do o cumplimento, Pero sí que hai unha cousa que eu quero poñer en valor é a necesidade de que nos pliegos de contratos eh, aparezcan cuestións tan importantes como son os aspectos sociais, ambientais e de innovación No novo sistema de contratación pública hai cuestións que, se si non están reguladas nas leyes, pois eh, o mercado non responde de forma natural e altruista a que se contemplen, non? Me falaban, por exemplo, do feito de que se se vai a contratar papel, pois que en un contrato aparezca que se pide que o papel se xa ecolóxico, que este libre de cloro, e dicir, cuestións que eu creo que sí, que nunha sociedade do século XXI tamén ten que están contempladas nos contratos, porque nos non somente eh, contratamos para accións concretas, senón que temos que ter unha visión global de seguir mantendo e construindo unha sociedade donde os aspectos sociais, os aspectos medioambientais, os aspectos culturais, os aspectos que falan da melloría da vida das persoas estén contemplados nos contratos. Por lo tanto, eu iso quero poñer en valor porque me parece que é un grande avance, porque agora xa non depende da vontade política de quen goberna, sino que depende dunha norma que obriga a que se teñan en conta. De novo, moitísimas gracias a todos os ponentes, particularmente a Jaime Pinto Santiago, que acedeu a ser a persoa que, ademais, dirixe a Modena eh, todas estas xornadas. É unha enorme honra para, para nos que o teñas aceptado, de verdade, o digo de corazón, e tamén os responsables da área de contratación da Deputación de Pontevedra a quen eu xe estou profundamente agradecida porque sei do enorme esforzo que se leva facendo en que se aprobou a lei para que poideramos dar cumplimento a ela. Así que un recoñecemento moi importante. Non? Os técnicos das administracións públicas son fundamentais para que todo funcione. Non? En este caso, Eu lle quero facer un recoñecemento aos funcionarios da Deputación de Pontevedra e tamén eh, ao meu gabinete, e a, a área xurídica, a que eu persigo día sí e día tamén para que cumpramos fehacientemente con todo o que as leyes nos marcan e, polo tanto, eles son os protagonistas, os que fan o traballo duro. Eu só teño a sorte de estar aquí sentada, frente a vos para contarvos que facemos a Deputación de Pontevedra, pero aquí hai moitos protagonistas homes e mulleres, e a mí me gusta recoñecer o traballo do consunto da xente que fai posible non estas xornadas, son posibles gracias a moitos actores, homes e mulleres, e a elas e a eles, e eu eu quero facer o meu recoñecemento público. Moitas gracias e continuamos coas xornadas.